Muy buenos días. Seguindo coa nosa tradición, cada vez que estamos nun sitio novo, un novo vídeo para os compañeros e compañeras de Defende a Galega. Vendres Negro 255, hoxe dende Bilbao. Dende aquí vedes o Gargantúa, que foi unha ilusión velo outra vez, e evidentemente o Guggenheim. Transmitir a nosa cultura e transmitir a información dun xeito correcto, non manipulado, respetando a lei de medios, é o que piden dende Defende a Galega. Polo tanto, unha vez máis, amosar a nosa solidaridade dende aquí, dende Bilbao, unha das cidades máis bonitas do mundo.